A accidentada paisaxe galega e a ben coñecida choiva espallaron unha construción popular ben característica da nosa terra, o muíño hidráulico de Río. 18 muíños ao longo do río Xesta conforman, hoxe en día, as pegadas culturais sobre a paisaxe da auga desta parroquia do municipio da Lama. Son os muíños aparellos que se remontan á prehistoria, dende o Neolítico, pasando polos muíños chairos castrexos, até os muíños circulares, importados polos románs. Eran entón muíños manuais, xa que o avance tecnolóxico dos muíños movidos pola forza da auga non chegaría ata o século XI. Os dous tipos, manuais e hidráulicos, conviviron ata a fin da Idade Media, sendo os manuais propios das casas labregas e os de río propiedade dos señores feudais. Os muíños hidráulicos convertéronse así nun instrumento máis de diferenciación entre servos e señores. Os propietarios, principalmente mosteiros e grandes casas nobiliarias, cobraban a maquía polo uso do muíño, é dicir, unha parte da mesma fariña producida. A chegada do millo e das patacas dende América a partir do século XVI provocou unha explosión agrícola que converteu estes produtos na base da alimentación da meirande parte da poboación, sustituindo así a castaña autóctona. Por iso, non quedaría en Galicia un curruncho preto de calquera río ou regato sen un muíño. Entre os novos cultivos de millo e o arroteamento da terra, o muíño, paseniñamente, acadaría a titularidade privada dunha familia, aínda como muíños de maquía. Durante o século XVIII, muíños como os de Xesta espalláronse por toda Galicia. Pouco a pouco, xurdirían os muíños de propiedade social e comunitaria, onde todos os membros contribuirían á súa construcción e ao seu mantemento. Hoxe en día, os muíños de herdeiros, dos descendentes dunha comunidade desde tempos inmemoriais, son contemplados polo Dereito Foral de Galicia como propiedade común indivisible. Este é un feito que, sen dúbida, evitou a súa desaparición da nosa paisaxe. O muíño comeza no aparello, segue na construcción, pero non remata na moenda, non remata na produción como sería de supoñer. O muíño proxéctase na vida social das aldeas, nas relacións entre os veciños, por ser desde sempre o punto de reunión por excelencia. A dura xornada labrega remataba ao pé do muíño, a noitiña, o único tempo que tiñan para moer. As muiñadas eran o pouco tempo de lecer entre veciños e, moitas veces, entre troulas e lerias, se prolongaban ata o día. Mentres un moía, o turno agardábase entre bailes, cantigas, contos e xogos. Por iso, os mozos e as mozas do lugar eran os auténticos protagonistas da muiñada. Non é casualidade que o baile típico galego, a muiñeira, xurdira das esmorgas no muíño. E tampouco é casual que un dos movementos máis repetidos sexa un baile en círculo de parellas como os xiros da moa en funcionamento. Non se precisa pandeiro para bailar a muiñeira, mentres dura a muiñada, fainolo ritmo albeira. A muiñeira é un dos elementos que máis define o folclore galego, pero non é o único das muiñadas. Ditos como auga pasada non move o muíño, e refráns que ata hoxe seguen a ser de completa actualidade, xurdiron da tradición oral ao redor desta dinámica veciñal, como non aconteceu noutras construccións populares. Adiviñas como anda e non ten pés, come e non ten boca, canta comida lle dan, toda lle parece pouca. Así, tamén hai cantares lembrando a mala sona do muiñeiro. Non quero ser muiñeiro nin barrer no tremiñado, porque din que noutro mundo piden contas do roubado. Aínda así, a fachenda polo seu oficio déixase ver na labra da súa ferramenta na lauda gremial do muiñeiro en Santa María a Nova en Noia. Os muíños de Xesta non só supoñen a herdanza material da historia, senón que son a testemuña do noso patrimonio cultural inmaterial, da tradición oral, da cantada, da bailada, dese patrimonio que só existirá mentras fique na nosa memoria, na nosa identidade, no noso respeto.